Saúdos, estamos na estrada onde o pelotón galego Elite Sub-23 deuse cita o 17 de xuño para dirimir os dous títulos desta categoría. O Club Ciclista Estradense foi o encargado de organizar esta carreira a que asistiron os 8 conxuntos autonómicos que compiten no campo amateur, na antesala do profesionalismo. A estrada, a vila da comarca do Deza, escenario dunha proba dun día, e entre os participantes atopamos no Club Ciclista Rías Baixas a un corredor con pasado en profesionais e agora un triatleta de éxito como Gustavo Rodríguez. Tiña aquí ao lado de Pontevedra pois a carreira e a verdad que me apetecía porque este era o primeiro ano en moitos anos que non tiña corrido en ciclismo e bueno, pois foi, o sea, tan a última hora como que onte pois pedín sitio para correr e bueno, aquí con ganas de axudar os chavales, non? O tudense Gustavo Rodríguez, que se anotou nesta proba cun percorrido de 120 kilómetros cos 8 conxuntos galegos, o Espol do Porriño, o Club Ciclista Vigués Autronic, o Aluminios Cortizo de Padrón, o Club Ciclista Rías Baixas, os Supermercados Freud, o Tinger Choti, o Club Ciclista Cambre e a novidade do Código Atlántico, equipo que ata o momento competía na categoría Máster e que se recalificou para a segunda parte do calendario autonómico. O corte de cinta e todo preparado para comezar as 6 voltas a un circuito de 20 kilómetros ata completar unha distancia de 120, todo en territorio de A Estrada, co paso polas parroquias de Aguións, Barbude, Arnois, Riobó, Berres, Ribeira e Moreira. Primeiros ataques, ia tardar moi pouco en conformarse a fuga que ia marcar esta carreira. Antes de que se pasara ao Ecuador da primeira volta, un ataque de 6 corredores que ia coller distancia e ia marcharse por diante, todos eles da categoría Sub-23. Antes o movimento do corredor local, Cristóbal Dios, tamén triatleta, que se animou a participar no Campeonato de Galicia de fondo en estrada. E aquí están os 6 protagonistas do día, un grupo formado por Raúl González do Club Ciclista Vigués Autronic, por parte do Supermercados Freud, dobre representación a de Diego Somoza e Alejandro Lomba, tamén dobre representación do Club Ciclista Rías Baixas con Javier García e Samuel Blanco. Completaba a fuga o corredor do Cambre Renault Caeiro, Miguel Montero. Os 6 que ian ir abrindo oco pouco a pouco e por detrás intentaban saltar outros corredores para dar alcance ao sexteto de cabeza. Non conseguían romper o pelotón os corredores que querían unirse á cabeza de carreira. O control dos ciclistas dos Rías Baixas. A distancia que se ia achegando ata os 2 minutos. O entendemento total este sexteto con 2 corredores do Supermercados Freud, 2 do Rías Baixas, un do Club Ciclista Vigués e outro do Cambre Renault Caeiro. Bloqueabas a carreira por detrás entre os corredores do Rías Baixas e do Supermercados Freud, os 2 conxuntos que todas as quinielas apuntaban como favoritos a vitoria. E temos tirando do pelotón a José Antonio Pazos do Código Atlántico no grupo de 6 de cabeza. O ataque aproveitando ese habituallamento de Samuel Blanco, que aceleraba para intentar sorprender, coller despistado a algún corredor do Supermercados Freud, tanto a Lomba como a Somoza. E estes 6 corredores de cabeza de carreira, todos eles da categoría Sub-23, polo tanto, un dos 2 títulos que había en xogo na estrada, que se ia a decidir entre estes 6 corredores, pero quedaba outro título, o Elite, onde a batalla estaba detrás, no pelotón. O sorriso de Raúl González, do Club Ciclista Vigués, e de Javier García. Suba que ia pouco a pouco aumentando a diferencia, movéndose en torno aos 3 minutos.
iniciando a subida a parte máis dura do percorrido do circuito de 20 km. Mentres que por detrás o traballo dos corredores do Cambre Renault Caeiro, que tiñan un representante, a Miguel Montero, diante, pero os seus corredores, as súas principais bazas, ían neste grupo. Un grupo no que ia reinar durante pouco tempo a calma, e o arrancaban desde atrás Gustavo Rodríguez do Club Ciclista Rías Baixas, Asier Estevez, en compañía de Sergio Míguez, dos Supermercados Freud, ian ser constantes os ataques e contraataques no grupo perseguidor, no pelotón, con Gustavo Rodríguez, o triatleta, tensando a corda, traballando para o seu xefe de filas na categoría elite, Asier Estevez. Aí levaba a roda a Cristian Mota, pero non se acababa de formar ningún grupo que conseguira abrir oco nun pelotón no que xa se xogaba outra cousa, xogábase a outra carreira, a loita polo título elite. Control absoluto, bloqueándose a carreira entre os corredores dos Supermercados Freud e do Club Ciclista Rías Baixas, mentres por diante, pasando ao carón do Río Ulla, unha das fermosas paisaxes que nos deixaba este circuito no Concello da Estrada. Tampouco ia durar demasiado a unidade, porque o primeiro en quedarse era este home, o corredor do Cambre Renault Caeiro, Miguel Montero. Seleccionaba o grupo dianteiro, quedaban 5, e volvía a apretar o Club Ciclista Rías Baixas por medio de Javier García. E sacaba de punto a Diego Somoza. Momento clave da carreira, Javier García e Raúl González, que tamén cedían, íanse por diante Alejandro Lomba e Samuel Blanco, de los dos corredores cabeza de carreira, que se ian separar despois deste pinchazo de Alejandro Lomba, o corredor dos Supermercados Freud, cando se marchaba por diante con Samuel Blanco. Aí o adiantan Javier García e Raúl González. Lomba rápidamente, que se reincorpora a carreira, pero Samuel Blanco quedara en solitario en cabeza de carreira, e a partir de aí comezaba esta persecución con Lomba dos Supermercados Freud e Raúl González entendéndose, elevando sempre a roda a Javier García, perseguindo a Samuel Blanco, que rodaba en solitario na cabeza de carreira. Aí está Samuel Blanco, un corredor con experiencia nas contrarreloxos, un bo rodador, que ia abrindo oco, aínda que as diferencias ian manterse sempre por debaixo dos 30 segundos. Neste plano podemos ver como estaban a piques de Cazalo, con Lomba facendo un derroche portentoso de forzas. E mentres no pelotón seguían os paus na loita pola clasificación elite entre os corredores do Rías Baixas e dos Supermercados Freud. E o Campeonato de Galicia ia a vivir un momento clave neste momento, coa entrada do dorsal 45 de Vicente Alló nun grupo perseguidor cheo de corredores sub-23. El era o único elite, un grupo do que tiraban Martín Bouza e Cristian Mota. E Alló que se ia filtrar nesa escapada por diante. Seguía persecución, sempre con Alejandro Lomba e Raúl González por detrás de Samuel Blanco, a quen lle quedaban xa pouca vantaxe, recibindo o apoio do seu director deportivo Evaristo Portela. E volvemos de novo o treito máis duro deste circuito na estrada, a subida na que tiñan a tiro de pedra a Samuel Blanco, que ia regulando as forzas sen cebarse demasiado, mentres Alejandro Lomba facía un cambio de ritmo, levábase con el a Javier García, alcanzaba a Samuel Blanco, e aquí agora imos vivir o momento no que se decida a carreira. Arranca Javier García, custalle seguir a Alejandro Lomba, que ofrece os primeiros síntomas de debilidade. Percátase Samuel Blanco, cambio de ritmo do corredor do Club Ciclista Rías Baixas, que se marcha xunto ao seu compañeiro Javier García. Lomba, que non podía máis despois de sufrir ese pinchazo, encargárase el de conducir a persecución, vaciárase
recibiendo os ánimos de Baristo Portela. Era unha loita desigual, a de Lomba dos Supermercados Freud, con Samuel Blanco e Javier García do Club Ciclista Rías Baixas, dirixidos por Marcos Serrano, o gañador de etapa no Tour de Francia 2005, o volante do coche do Club Ciclista Rías Baixas e dos seus pupilos, xa entrando na última volta, e sentenciando a carreira por detrás Lomba, que se quedou solo, Raúl González, o home que o acompañara ata máis tarde, ese cuarto que se quedou en cabeza, xa quedará retrasado e a ir cedendo pouco a pouco tempo ata chegar á liña de meta. Unha última volta na que a carreira estaba decidida na categoría sub-23, non así na categoría elite, na que a loita estaba por detrás Samuel Blanco e Javier García, e en directo xa cara a liña de meta. Momento en solitario de Alejandro Lomba, un dos grandes protagonistas deste Campeonato de Galicia Elite Sub-23. E en cabeza de carreira Javier García, que nos dicía que o campeón ia ser o seu compañeiro de equipo Samuel Blanco, aí sorrinte, o acordo entre os dous corredores do Club Ciclista Rías Baixas para repartirse o triunfo na liña de meta da estrada. Samuel Blanco que ia sumar o título Sub-23 despois desta cascapada en compañía primeiro de outros 5 corredores e despois quedando en solitario o seu compañeiro de equipo Javier García, os dous redondeláns. Corredores ambos con pasado no conxunto Supermercados Freud e agora vestindo o mallot do Club Ciclista Rías Baixas, a entidade do Valmiñor. E aí os temos na recta de chegada, xa na estrada, oyéndose da man Samuel Blanco, que se vai a adiantar un chisco para entrar como gañador despois de 3 horas e 22 minutos de esforzo. O abrazo do primeiro e do segundo clasificado no Campeonato de Galicia de Estrada en Elite Sub-23. Terceira posición na carreira tamén en Sub-23 para Alejandro Lomba, que entraría desfondado a 4 minutos e medio. Samuel Blanco quería saudalo, y de Javier García, cuarta posición a 6 minutos para Alexander Rodríguez, quinto Cristian Mota, sexto Martín Bouzas, séptimo Raúl González. Faltaba por saber quen era o campeón elite, e aí estaba Vicente Alló, chegando na posición 16ª, pero primeiro elite, un home cunha historia vital increíble que salvou a vida despois dun atraco no que tivo que acudir como membro da Policía Nacional, e superando os 40 anos convírtese campeón de Galicia elite. As outras dúas prazas no podio elite ian ser para Sergio Míguez e Aser Estevez. Bueno, después de la escapada que se hizo de salida, era una escapada con gente bastante fuerte, dos Freud, un Cambre, un Vigués, Samuel y yo. Y nada, pues nuestro director nos dijo que pa'lante, y pa'lante. Aunque algún rival se escaqueaba de los relevos, nosotros en ningún momento paramos de tirar, dimos todo en la escapada y nada, al final la cosa salió bien. En la penúltima o antepenúltima subida decidimos jugárnosla y arrancó mi compañero y yo lo acabé de remachar. Ya iba solo escapado por delante y bueno, hicimos que desgastara un poco antes de llegar a esa subida. Y podía haber ganado tanto él como yo, y yo podía haber ganado la victoria podía haber ganado él perfectamente. Estoy muy agradecido. Das verbas do campeón sub-23 as do campeón elite. Bueno, a carreira en un principio hubo unha escapada numerosa, xente solamente sub-23, por atrás dos equipos máis fuertes que eran tanto Freud como Rías Baixas levaban moi bloqueada a carreira, non deixaban outra escapada que non fora esa, pero o pelotón foise mermando pouco a pouco, apenas éramos unha vintena de corredores por atrás e bueno, ao final poden bloquear hasta un punto, algunha escapada tiña que ir pa diante, a nosa foi pa diante, ao final deixáronos ir un pouco e despois xa non lle deu tempo a reaccionar. E aí está Vicente Alló, seus 42 anos, este veciño de Cangas, proclamándose campeón de Galicia elite. E
E o podio sub-23 con Samuel Blanco, Javier García e Alejandro Lomba. Samuel Blanco, que esta temporada se ha conseguido a medalla de prata no Campeonato de Galicia contra reloxo, esta vez no máis alto do podio. Expectación nesta entrega de premios na estrada na que participou o alcalde da localidade, José López, e todos os triunfadores, os medallistas do que foi esta edición do Campeonato Galego de Ciclismo en Estrada. Agardámolos en seguintes citas co mundo da bicicleta aquí en Galicia.